Moi bo día de Santiago de Compostela, estou aquí con Lidia Senra, do colectivo Berro Seco, que seguides con actividades pola defensa das libertades e dos dereitos das persoas. Si, evidentemente, eu creo que este colectivo naceu con ese obxectivo e cada vez é máis necesario arrouparse e traballar para defender os dereitos e as liberdades e os dereitos humanos que están hoxe fortemente atacados. Hoxe estamos aquí, en concreto, centrándonos en dúas cuestións. Unha, botar abaixo os protocolos escolares para que nunca máis volvan poñerse en marcha ningún protocolo que vulnere a Convención, dos dereitos do neno e da nena, parécenos que é imprescindible. E, en segundo lugar, outra das cuestións nas que queremos poñer o foco hoxe é a censura. Censura que vimos vivindo durante toda esta etapa, que se intensificou durante toda esta etapa de xestión das medidas para xestionar, mellor dito, o coronavirus, que eran medidas, lóxicamente, que non tiñan nada que ver ca saúde, pero sí co control, ca represión e con perseguir toda a organización da sociedade e tamén con perseguir aquelas ideas que son distintas do que o sistema lle convén neste momento, que non é outra cousa que traballar para seguir concentrando capital e crear cada vez máis población sen dereitos, cada vez máis persoas sen un nivel ou unhas posibilidades de ter unha vida digna, non? Entón, creo que eso hai que cuestionalo e agora tamén que estamos vendo pois con todo o conflito que está sucedendo en Ucrania, con ese conflito provocado pola OTAN desde xa fai moitos anos e que, ademais, ahora mesmo pois tamén solo hai unha verdad, que é a verdad oficial, porque todo o resto está censurado. Creo que é tremendo e que non podemos consentir que este nivel de cousas, que esta situación se siga perpetuando. A última vez que falamos, ti alertabas precisamente, e estamos falando da esquerda, da atitude da esquerda, con certas opinións críticas, xustificando apagóns informativos, xustificando censuras. Estámoslo vendo agora tamén coa invasión de Rusia en Ucrania, coa atitude da OTAN e da Unión Europea de vetar e de censurar medios informativos. Que o que hai que facer, o que hai que chamar a atención sobre isto, porque hai xente que sigue xustificando que se censuren medios de comunicación, que YouTube censure vídeos, que se carguen arquivos audiovisuais de anos de información obxectiva, ou que daquela era obxectiva. Eu creo que todos aqueles homes e mulleres de ben que loitaron no seu día contra a dictadura, se levantaran a cabeza, creo que non se reconocerían nesta esquerda institucionalizada. E creo que o que nos queda é as persoas que aínda pensamos que os dereitos humanos son fundamentais, organizarnos e lanzar un discurso dunha nova esquerda que realmente siga defendendo os intereses da clase obreira, porque creo francamente que toda esta esquerda institucionalizada claudicou ante algo que deron en chamar clase media, que ao final foi un invento co que desde logo nos convenceron realmente desde os intereses do gran capital, nos convenceron de que todo o mundo podíamos chegar non sei adonde, e a realidade é que cada vez somos máis as persoas da clase traballadora que apenas podemos sobrevivir e que nos vemos continuamente socavados os nosos dereitos humanos e socavadas tamén as liberdades e os dereitos fundamentales. E creo que iso non o podemos consentir. Creo que temos que organizarnos por encima deso, as clases traballadoras, organizarnos por encima deso e dar a batalla para botar abaixo este sistema capitalista que nos oprime e que cada vez máis nos deixa sin dereito a poder vivir nin a disfrutar dunha vida digna. Por último, Lidia, onde se pode poñer en contacto a xente con Berro Seco? Bueno, temos unha canle a través do Telegram e aí é onde vamos publicando as nosas actividades. E tamén temos un blog que, bueno, a través do cal tamén se pode contactar con Berro Seco. Moi ben, pois moitas grazas, Lidia. Grazas a ti.